Xuntanza entre a alcaldesa de Ribeira e o conselleiro de Sanidade para abordar as necesidades en materia de atención primaria no municipio. O titular autonómico comprometeuse a ampliar os espazos no actual centro de saúde á espera da construción do novo ambulatorio. Que tal, saúdos? Arranca na Pobra a escavación do Castro da Croa. A intervención arqueolóxica busca desentrañar a historia deste castro, un dos máis importantes e singulares da comarca. O primeiro xacemento, ademais, de interior que se escava no Barbanza. Zona Franca e o Concello de Pontevedra estudan a posta en marcha dun centro de negocios e emprendemento. Comezarán coa procura de posibles localizacións ao longo do primeiro trimestre do ano que ven. A directora Carla Simón recolleu hoxe en Pontevedra o primeiro premio de cinematografía. Un galardón que concede o Festival Novos Cinemas da cidade. Hai 8 anos xa estivera nesta cita presentando a súa ópera prima Estiu 1993. Deste xeito, a organización do festival recoñece o risco creativo e a coherencia ética e estética da realizadora catalana. Dobre cita solidaria este venres en Vilagarcía. Cáritas celebra a 28ª edición da súa gala solidaria con música e danza. En Boiro vai ter lugar a 4ª edición da Gala da Cultura Solidaria, tamén en beneficio de Cáritas. Conta atrás pro sorteo da lotaría de Nadal. Nas administracións comeza a notarse que hai ganas de que chegue o 22 de decembro. Estes días non paran de vender décimos, non vai a ser que a sorte acabe caendo nas Rías Baixas. De seguro que sí, que se non é o gordo, algún que outro premio acabará caendo. Imos con todo, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Dous anos e medio de cadea e o pago dunha indemnización de 37.000 euros. Esta é a pena imposta á socia dunha consultoría da Pobra por un delito continuado de administración desleal e outro de falsidade en documento mercantil. Os feitos aconteceron entre os anos 2015 e 2020, cando a procesada realizou diversas extraccións e transferencias de fondos da sociedade no seu beneficio, sen que a súa socia tivese coñecemento. En total, chegou a apropiarse de máis de 30.000 euros e suscribiu unha póliza de seguros falsificando a asinatura da outra titular da sociedade. A sentenza emitida pola Audiencia Provincial da Coruña non é firme, pois cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Viámolo en portada. A alcaldesa de Ribeira mantivo un encontro co conselleiro de Sanidade para abordar as necesidades en materia de atención primaria na vila. O titular autonómico comprometeuse a ampliar os espazos no actual centro de saúde á espera da construción do novo ambulatorio. O Concello de Ribeira segue a traballar na busca dos mellores terreos para albergar o futuro centro de saúde. A inclusión dunha unidade de saúde mental e do servizo de condutas aditivas presenta unha maior necesidade de superficie, asunto abordado polo conselleiro de Sanidade e a alcaldesa nunha recente reunión. Estamos a falar da falta de un solar que se fai necesario para albergar ese novo centro de saúde, un centro de saúde que nestos momentos, ademais de contar con todo o que se trasladaría desde a actual, contaría tamén cunha unidade de saúde mental, é unha unidade que xa está proxectada para estar incluída nese futuro proxecto, e ademais, a día de hoxe, e tendo en conta que onte aprobamos o traspaso do que foi a UCA para os Sergas, tamén albergará ese futuro centro de saúde o que é a sede da UCA. Ese personal, falamos a medio prazo, trasladarase o que vai a ser esa nova infraestructura e, polo tanto, o Sergas debe recalcular o espacio necesario para o novo inmoble. A espera de que este proxecto, que duplicará a capacidade do actual servizo, se materialice, a intención da Xunta é ampliar os espazos do centro de saúde actual, con varias dependencias baleiras no inmoble anexo. Como solución provisional a este problema, de momento, o que temos chegado a unha entente coa Consellería é a posibilidade de ampliar en dúas fases o centro de saúde actual, cara ao que é a Casa do Mar, e, polo tanto, vaise a traballar nese camiño.
Durante o encontro, María San Pedro trasladou tamén ao responsable autonómico a falla de persoal médico en determinadas áreas que está a provocar demoras nas listas de primaria. Agardamos que se poñan todos os medios a disposición do que é a Administración Autonómica para que Ribeira canto antes pois conte con todos os facultativos. Sabemos que houbo un aumento no que foi o Centro de Saúde de Ribeira, que as plazas de tarde están pois completas na súa totalidade, que as plazas de mañán, pois desas 14 que existen, hai unha vacante, según os últimos datos que tiñamos a semana pasada, había dúas plazas que se atopaban pois os titulares de baixa, e polo tanto, pois o que queremos é seguir intentando ter o catálogo completo e, polo tanto, pois todas esas plazas completas para que os veciños teñan o mellor dos servicios. O Concello de Noia acaba de adxudicar o contrato de iluminación festiva para todo o ano por un importe de 120.000 euros. Ademais do alumeado de Nadal, incluirase tamén no novo contrato as luces das festas do San Marcos e o San Bartolomeu. Segundo explican fontes municipais, a medida permitirá unha mellora significativa do servizo e unha reducción importante dos custos. O Executivo noiés procedeu nos últimos días á adxudicación do contrato da iluminación ornamental para as festas do Nadal, o San Marcos e o San Bartolomeu, para os vindeiros 2 anos, por un importe aproximado duns 120.000 euros. Segundo informaron fontes municipais, a medida permitirá mellorar o servizo que se prestaba todo de agora, ademais de reducir os custes. Vimos de licitar as luces do Nadal, de San Marcos e de San Bartolomeu para os próximos 2 anos. É unha licitación de aproximadamente 120.000 euros e o que nos permite é reducir custes, digamos, do alumbrado público na época destas festas, e tamén melloramos o servicio, é dicir, vai haber máis iluminación a un menor custe, porque ao facer unha oferta maior en diñeiro ás empresas pois lle resulta máis atractivo e, polo tanto, ofrecen un servicio de maior calidade e un servicio máis aumentado. E, polo tanto, nos vindeiros días veremos como xa se empeza a adornar toda a vila, vanse adornar espazos que antes non se facía. Dende o goberno local indicaron tamén que con esta licitación porase fin a unha década de contratacións irregulares, nas que se abusaba en demasiado contrato menor, que non superaba os 15.000 euros. Con esta licitación poñemos fin a 10 anos de contratacións irregulares, posto que se abusaba continuamente do contrato menor, que é hasta 15.000 euros, e, polo tanto, pois normalizamos unha situación que non entendíamos como ata agora non se podía facer. A delegada territorial da Xunta na provincia da Coruña visitou esta mañá o xacemento do Castro da Croa de Posmarcos, na Pobra. Esta semana comezaron ali unha intervención arqueolóxica para desentrañar a historia deste castro, un dos máis importantes e singulares de toda a comarca. O primeiro xacemento, ademais, de interior que se escava nesta comarca. Esta semana iniciábase a escavación do xacemento do Castro da Croa, en Posmarcos. Unha actuación financiada pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, cunha achega duns 18.000 euros. Segundo se informou no transcurso da visita á zona realizada esta mañá pola delegada territorial da Xunta na provincia da Coruña, Belén do Campo, e o alcalde José Carlos Vidal, a escavación ten por obxectivo afondar na historia do xacemento, un dos máis importantes e singulares da comarca. O primeiro castro, ademais de interior, que se escava no Barbanza. Un dos castros, digamos, máis emblemáticos e máis importantes que temos na Pobra do Caramiñal, pero un castro que hasta agora non foi escavado, é a primeira escavación que se fai, é a primeira prospección en xeral, ni sequera está nada estudiado. Entón, bueno, pois para nós, para a Pobra, é todo pois un acontecemento iniciar a escavación do primeiro castro que se escava aquí na nosa localidade. Si é verdad que xa tuvemos un par de excavacións máis, en concreto na Corte do Santo, pero bueno, foron dúas excavacións pois pequenas comparada con esta. A esta excavación destina a Xunta de Galicia 18.000 euros, o cal é pois para nós un privilexio poder agora pois facer
facer frente a este traballo. Vamos a ver que pode aflorecer aí, veremos se hai algún elemento que se poda catalogar, elementos que despois, lóxicamente, no seu caso, nos valdrán para poderlos exhibir donde corresponda, e sobre todo este tipo de actuaciones, de aí o acompañamento da Xunta de Galicia para poderlo facer a través de unhas empresas preparadas, especializadas en xacementos arqueolóxicos, para despois, o que máis importante, poder facer un traballo de divulgación. Traballos de divulgación que, lóxicamente, temos que facerlos a par en coordinación co propio Concello, a través de unha serie de charlas informativas para que todas as persoas interesadas ou a propia veciñanza desta parroquia, no, de San Isidro de Posmarcos, tamén sean quen de estar informados, e para toda a veciñanza deste Concello, pero tamén para aqueles expertos que siguen estudando e siguen valorando todo ese patrimonio de riqueza que temos a nivel de Galicia. O Concello da Pobra segue así coa súa política de recuperación do patrimonio arqueolóxico, iniciada xa coas escavacións desenvolvidas na Corte do Santo, que permitiron identificar e rexistrar un lugar de culto durante a época castrexa. Máis asuntos, o Executivo de Boiro informaba tamén estes días da finalización das obras de mellora de accesos e servizos na praia de Mañóns, levada a cabo nos últimos meses. A actuación, que se levou a cabo mediante o financiamento da Deputación da Coruña a través do Plan de Obras e Servizos por un importe de algo máis de 67.000 euros, permitiu a mellora do firme da vía de acceso, que se atopaba en mal estado, para crear un percorrido seguro de entrada á zona do areal. A obra levaba tamén aparellado a creación de novos espazos de estacionamento e sendeiros para peóns. Ademais, levouse a cabo a canalización de augas pluviais, eliminando a canle transversal que, segundo indican dende o Concello, xeraba problemas de seguridade viaria. A actuación incluiu, ademais, o pintado das marcas viarias e nova sinalización. Zona Franca e o Concello de Pontevedra estudan a posta en marcha dun centro de negocios e emprendemento. Foi un dos temas que esta mañá abordaron na reunión mantida entre o delegado do Estado, David Regades, e o alcalde capitalino, Miguel Anxo Fernández Lores. Tamén se comprometeron a estudar diferentes alternativas para a ampliación do chan industrial na cidade. No que se refire á posta en marcha deste novo centro de negocios e emprendemento, comezarán coa procura de posibles localizacións ao longo do primeiro trimestre do ano que ven. Primarase o carácter urbano e céntrico para a súa ubicación, co obxectivo de que este integrado na dinámica empresarial e social da cidade. A intención é que o centro estea ligado á Universidade de Vigo e ás súas especializacións, que poida estar destinado a toda a cadea empresarial, con espazos de incubación para que as ideas se transformen en startups, aceleradoras para acompañalas no desenvolvemento e instalacións, tanto para a localización de empresas como áreas de networking. Bueno, seguro que xa notaron esa febre da lotaría do Nadal, porque estamos na conta atrás, así que máis e que menos ande estes días comprando algún décimo a ver se cae ese premio gordo aquí nas Rías Baixas. A volta da publicidade falamos deste asunto e de outros moitos temas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A directora Carla Simón recolleu hoxe en Pontevedra o primeiro premio de cinematografía que concede o Festival Novos Cinemas da cidade. Hai 8 anos xa estivera nesta cita presentando a súa ópera prima, Estiu 1993. Deste xeito, a organización do festival recoñece o risco creativo e a coherencia ética e estética da realizadora catalana. Carla Simón recolleu hoxe no Teatro Principal o premio de cinematografía do Festival Novos Cinemas de Pontevedra. A realizadora catalá é a primeira en recibir este galardón. Una persona que siempre arriesgó con su cine, mirando mucho hacia adentro y enseñándonos hacia afuera muchas cosas, y que de alguna manera pues unía para nosotros la esencia absoluta de lo que queremos hacer en Novos Cinemas,
y su propia manera de trabajar. Simón volveu a Novos Cinemas 8 anos despois de presentar neste festival Estiu 1993. Hoxe resaltou a súa unión con Pontevedra e as Rías Baixas. Que se cierra un poco un círculo, y nada, pues es como siempre muy emocionante. Y luego también en Novos Cinemas, pues es un festival que quiero mucho. Me acuerdo mucho de cuando vine a presentar Verano 1993, que tuvimos ahí un encuentro con el público súper bonito y nada, pues volver y recoger este reconocimiento pues me hace muy feliz. A realizadora tamén se referiu á súa última película, Romería, gravada en Pontevedra e Vigo. Para Simón é a peza que pecha os seus filmes máis persoais sobre a súa familia e sobre as súas raíces. Non en van, seu pai biolóxico era vigués. O sea, en el sentido de que haciendo la película yo ya me sentí muy libre, ¿no? O sea, como, bueno, que era como una película para probar cosas nuevas, ¿no? Y arriesgar de alguna manera. Y luego siento que ha sido como una película también para dejar ir todo ese pasado, ¿no? Y que yo tenía tantas preguntas y sobre también todas esas películas sobre mi legado familiar y que ahora es como que abre una puerta a nuevos territorios. Carla Simón estrea así este galardón co que os responsables de Novos Cinemas buscan recoñecer o risco creativo e a coherencia ética e estética dos premiados. Con las nuevas narrativas, con el riesgo a la hora de hacer cine, también con el hecho de alguna manera fomentar que los demás, que los jóvenes, que los nuevos talentos que vienen se arriesguen a hacer cine, a contar sus historias. A escultura que dá forma ao premio é unha peza deseñada en aceiro inoxidable da artista Eva Tarrío. Bueno, esta primeira edición do Premio de Cinematografía do Festival Novos Cinemas é unha das novidades que trae a cita cando celebra o seu 10º aniversario. E antes da entrega do galardón, os seus responsables presentaron a programación que se desenvolverá do 9 ao 14 de decembro. Nesta edición competirán títulos de 18 nacionalidades distintas, pero cabe destacar que tanto a película que abrirá o festival como a que o vai pechar son de cineastas mariñenses. Trátase de As liñas discontinuas de Anxos Fazáns e Así chegou a noite de Ángel Santos. En canto á sección Foco, estará dedicada por primeira vez a unha produtora. A escollida é a arxentina Un Puma. Ademais, poránse en marcha dúas novas seccións. Terra Lab, na que profesionais asesorarán novos proxectos, e Ágora, un espazo de traballo para profesionais do mundo do cinema. Outro dos selos de identidade de Novos Cinemas que se mantén nesta 10ª edición é o importante peso da formación na súa programación, con obradoiros e propostas variadas para diferentes tipos de público. Vamos a ter unha programación extremadamente heterodoxa. Temos a sorte, ademais, en Novos Cinemas, de isto sí, queríamos incidilo porque para o equipo é moi importante. Unha das facetas de Novos Cinemas non é só promover o talento emerxente e difundilo, senón traballar con propostas e grupos que están subrepresentados tamén. Isto quere dicir que unha das nosas funcións é darlle pé a visibilizar un tipo de cinema que en outros contextos non se poden dar por motivos de exhibición, grellas e parrillas dos festivais de tamaño medio e grande, e para nós era moi importante poder dar esa oportunidade. Un centro de creadores e creadoras que durante todos estes 10 anos pois trouxeron aquí as súas películas, non? Incluso películas de China, de hoxe afamado director Vigan, non? Que é un dos mellores directores asiáticos do momento. Nos fomos pasando as súas primeiras e segundas obras sempre aquí, e os estamos moi orgullosos de saber que, bueno, que van polo mundo triunfando co seu cinema, non? Conta atrás pro sorteo da lotaría de Nadal. Nas administracións comeza a notarse que hai ganas de que chegue ese 22 de decembro. Estes días non paran de vender décimos, non vai a ser que a sorte acabe caendo por aquí polas Rías Baixas. Nos hoxe estivemos nunha administración de Vilagarcía a que non parou de achegarse xente durante toda a mañá para facerse cun ou con varios boletos.
Din que a sorte soe aparecer cando menos agarda, así que nos hoxe fomos buscala a Vilagarcía. Nesta administración da Rúa do Río xa se nota que non queda nada para o sorteo da Lotaría de Nadal, que máis e que menos hai daqui cun décimo como mínimo pro gran sorteo do día 22. Hombre, aí sempre compro 3 ou 4 décimos. Tiña números moi altos e quixen vir comprar un pequeno, un número baixo. A veces enjaña e me toca. He comprado 2 décimos, igualitos. Agora de momento collen un nada máis, que está a cousa moi críticamente. Moitos mercan pola tradición ou polo bonito que é compartir un décimo coa familia ou as amizades. Pues suelo compartir con las amigas y tal, por lo que surja, yo que sé, a lo mejor son 30 euros así repartidos, ¿sabes? 4 euros por aquí, 7 por allá y así. Iso sí, sabendo que as posibilidades de mercar o décimo do gordo son máis que reducidas. Si está de tocar, como suele decir, toca. Con 1 euro, como con 20. Pues llevo 60 y tantos años y la verdad, me debió de tocar una vez un reintegro. Nada, e ahora veño e non me toca nada. Nesta administración xa levan días notando máis afluencia de público na conta atrás pro sorteo. Ahora van arrancando outra vez, estuveron aí un poquinho paradas despois de verán, pero ahora volve outra vez a venderse máis ou menos, sí, como ano pasado. E aínda que a moitos dalles igual, hai terminacións que sempre gustan máis que a outras. Como sempre, o 13 é a máis solicitada, moito 5, 75 e logo a fecha do ano, 25. Este ano sí que foi a máis solicitada tamén. De media, cada un de nós gastará uns 76 euros na Lotaría de Nadal. A cambio, podemos facernos cun premio gordo de 4 millóns de euros a serie. Tengo que cambiar de coche, me parece ya. Pero tengo una persona muy especial que es mi ahijada, a la que le ayudaría a comprarse su casita, por lo menos que sea de ella. A mí lo que más me gusta es viajar y después contribuir. Quizá crearía algún tipo de verdad, de ONG o alguna cosa así, para ayudar. Con todos esos cuartos, pues ayudar a las ONGs. Que farías co premio gordo si toca? Ui, moitas cousas. Teño falta de cartos, moitas cousas. E ollo, se 22 a sorte decide pasar de longo, xa saben que temos unha segunda oportunidade en Reis coa Lotaría do Neno. Tamén, sí, vai empezando, vai arrancando, sí. O que pasa é que sempre queda un pouco aí hasta o final, mentres non toque a de Nadal, hai que esperar a de Reis, pero bueno, hai xente que xa se vai adelantando tamén. E se nin tampouco para daquela facemos fortuna, xa se sabe que o caso é ter saúde e poder seguilo contando un ano máis. Cáritas Arousa celebrará este venres en Vilagarcía a súa gala solidaria. A cita que acada xa a súa 28ª edición reunirá no auditorio da cidade Arousa Vai, Cantos da Terra e o grupo de danza Lendaria. O evento busca recaudar fondos para os distintos proxectos que desenvolve a entidade na comarca. Na organización agardan mesmo superar a recadación récord do ano pasado, cando conseguiran xuntar máis de 2.000 euros. Música e danza daranlle forma este venres á gala solidaria de Cáritas Arousa. A entidade leva 28 anos organizando este evento que lles permite recadar fondos para os distintos proxectos sociais que desenvolven na comarca. Es un éxito, es un orgullo para Cáritas Interparroquial de Arousa, porque bueno, son muchos años, muchísima participación. Y ya no solo es por la solidaridad y la parte económica, que evidentemente es muy importante, sino también por la visibilidad, porque Cáritas es una institución que, como sabéis, en Arousa desarrolla una labor inmensa los 365 días del año. A gala vai ter lugar no auditorio de Vilagarcía a partir das 8 da tarde. Na organización agardan unha moi boa participación na liña dos últimos anos. Fan un chamamento á colaboración da veciñanza para que aporten o seu grande area a través da compra de entradas cun prezo de 5 euros. Tamén animan a mercar rifas para os sorteos que celebrarán durante o acto. Esperemos que haya la mayor participación para esta gala, para recaudar lo más posible que podamos para esta gente necesitada. Na parte musical, a gala de Cáritas contará coas actuacións de Arousa Vai e Cantos da Terra. A última vez que actuamos en Villagarcía se quedaron aproximadamente 500 personas fuera por problemas de espacio, y que aprovechen este día, que no se van a quedar fuera, porque con los otros grupos pues vamos a hacer temas nuevos y lo vamos a pasar muy bien, y todo por Cáritas. Vimos dar unha axudiña vimos dar un pouquiño de ledicia para Cáritas Arousa Vai o noso cantare.
Tamén haberá unha exhibición de danza da man de Lendaria. Será o broche final a un acto que estará conducido polo noso compañeiro de Canal Rías Baixas, Dani García. Un pouquiño iso que vai ser a miña función nesta gala, non? Facer un pequeno repaso por toda esa obra, por todo ese traballo que se fai aquí en Cáritas e ao mesmo tempo pois desfrutar da música, desfrutar da danza e, bueno, pois vivir unha tarde de Nadal, que xa estamos no Nadal, vivir unha tarde en familia, ali todos xuntos, a gran familia de Cáritas Arousa. A organización confía superar a recadación récord o ano pasado cando conseguiran xuntar máis de 2.000 euros. Bueno, pois ali estaremos este vindeiro venres, como acaban de ver, nesa gala solidaria de Cáritas en Vila García. Entre tanto, Boiro quenta motores para vivir un Nadal tamén do máis solidario. Este venres van inaugurar de forma oficial estes festexos co acendido do alumeado e tamén coa cuarta edición da Gala da Cultura Solidaria en beneficio de Cáritas. Os boirenses terán este venres a posibilidade de gozar dun cartel musical de luxo o tempo que colaboran cunha boa causa. A partir das 5 da tarde dará comezo na Praza de Galicia a cuarta Gala da Cultura Solidaria, impulsada polo Concello, o Grupo de Cuncas, a Agrupación de Voluntariado Turbina e Cáritas. É o cuarto ano que impulsamos unha festa que se está consolidando aquí en Boiro e que é para nós un auténtico placer porque é unha época do ano pois na que xa a solidariedade pois vai da man, pero insistimos que un dos nosos obxectivos é que non solamente sexa este día ao ano, sino que sexa os 365. Nesta edición pois contamos coa participación da Escola de Música de Boiro, do Grupo Vértigo, que sempre colaboran con nós, e do Grupo da FOE, que é un pouquiño a novidade que traemos este ano, da Escola de Música Pops de Ribeira, que achéganse a botarnos tamén unha man, de DJ Matrek, que tamén pois é un luxo contar con el, e pois de Cuncas. Que ademais de ter música, diversión para o noso povo, pois temos esa parte solidaria que é a colaboración que fai o cidadán para dar eses alimentos para a recollida de Cáritas. Así que, bueno, nos estamos moi contentos de que isto se manteña no tempo, que ademais os grupos que veñen sempre veñen de maneira altruísta e este ano, bueno, pois temos incluso unha incorporación dun grupo que é de Ribeira, non? A entrada de balde, pero os asistentes deberán achegar polo menos un produto de alimentación, con especial interés este ano no leite, cacao, galletas ou outras propostas para almorzos e merendas. En nome de Cáritas Boiro, pois como sempre sinalar de que non só nos recordemos deste día para doar todo o que sea imprescindible para esas persoas e familias que máis o precisan e sobre todo pedir eses desayunos, leite, galletas, produtos lácteos que poden servir pois sobre todo para desayunos que son as necesidades máis demandadas nestes días. Todas as achegas destinaránse a Cáritas, que realizará un reparto entre as familias máis vulnerables do municipio. Saiban tamén que o Banco de Alimentos da provincia de Pontevedra recibiu máis de 29.000 kilos de comida na capital pontevedresa durante a gran recollida 2025. En total superáronse os 325.000 kilos que a Fundación se puxera como obxectivo para este ano. A iniciativa desenvolveuse nos supermercados pontevedreses os días 7 e 8 de novembro e permitiu a doazón tanto de produtos físicos entregados nos establecementos como achegas económicas ao pasar por caixa. Ademais, as cadeas de alimentación adheridas á campaña realizaron as súas propias doazóns. Con este resultado, o Banco de Alimentos garantirá o abastecemento dos seus almacéns de Vigo e Pontevedra alo menos ata a primavera de 2026, cubrindo así as necesidades básicas das máis de 20.000 persoas en situación de vulnerabilidade que atenden toda a provincia. O balance na comarca do Salnés tamén foi moi positivo. Nos supermercados dos diferentes concellos superáronse os 17.000 kilos de alimentos doados. Dende a Fundación Provincial destacan especialmente o labor dos máis de 2.500 voluntarios que se movilizaron para facer posible esta iniciativa que este ano contou co chef Pepe Solla como padriño. E antes de marchar deportes, esta mañá presentábase de forma oficial en Porto do Son a 14ª edición da Sinson 10K. A carreira incluída no calendario oficial de probas da Federación Galega de Atletismo vai ter lugar o domingo 21 de decembro. Nesta proba participarán máis de 2.000 atletas.
Todo listo en Porto do Son para coller a cita deportiva máis destacada do ano no municipio. A carreira Simpson 10K reunirá o 21 de decembro a máis de 2.000 corredores. Como ven sendo habitual, as inscricións completáronse en tempo récord. O cariño ou mimo que se lle dá ao participante, non? Que se, desde o meu punto de vista, o elemento diferenciador que é polo que se abren as inscricións e se pechan porque a xente non quere quedar fora. Entre os principais atractivos desta proba destaca a presenza de atletas de primeiro nivel, como Adrián Ben, que repetirá como corredor convidado. Volvemos a ter como atleta invitado a un atleta que lle gusta estar no noso concello, que lle gusta a nosa terra, que é galego, que presume da nosa comunidade lá onde vai, que volva a ser como sempre Adrián Ben. Tivemos tamén unha pequena sorpresa que non podemos decir aínda, que estamos aí pendientes dunha atleta tamén internacional en categoría femenina, pero non nos confirmaron aínda se pode correr, entonces pois ao longo desta semana pois confirmaremos o nome da atleta invitada en categoría femenina. Para facer máis operativo o desenvolvemento da proba, a organización habilitou a recollida anticipada de dorsais, que se poderá realizar entre o 9 e o 13 de decembro en varias cidades galegas. Tamén a xornada previa poderán retirarse na Casa da Cultura de Portosín, e o mesmo día da proba, dende as 8:30 da mañá. Despois o operativo da carreira, pois como vimos facendo desde sempre. Vamos a trasladar os participantes que chegan aquí a Porto do Son en 10 autobuses lanzadeira a partir das 8 da mañán ata a localidade de Portosín. É importante que estén canto antes aquí en Porto do Son ou mesmo en Portosín, porque a partir das 10:30 se pecha a carretera e non pode circular ningún vehículo alleo á organización. Dende o Concello quixeron agradecer o apoio dos numerosos patrocinadores, así como de Protección Civil, Policía Local, Garda Civil e Cruz Vermella, así como todos os voluntarios que fan posible a organización desta carreira multitudinaria. Con Protección Civil, pois tamén agradecerlle, como vos dixen antes, os patrocinadores e tamén os voluntarios, que tamén é parte fundamental da carreira, porque, como dicía Ezequiel, o que lle gusta aos corredores é que sean ben tratados, que cando vais a buscar o dorsal, pois que non estés ali esperando unha hora, que se despache rapidamente, que cando está no largo da carreira, pois que haga un bo habituallamiento, ali hai personal, cando chegas á meta e tes que dar, pois ese habituallamiento, pois ali, aunque ao principio hai unha cola, iso vai rapidísimamente e iso tamén é gracia aos voluntarios que están ali a disposición para cubrir a carreira ao 100%, non? E así marchamos de contado o programa de entrevistas Falemos e a actualidade que continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.